cando rematamos o traballo. Aquí é a familia de Jane. A súa mãe, o seu pai, Jane e a súa irmá pequena. Este é o mapa de África donde Jane quería ir. Jane gustaban que moitos os animais. Tiña un cabalo, un can e un gato. Esta é Jane de pequena porque lle encantaba o seu peluche favorito, un chimpancé. Este é Jane aforrou diñeiro para conseguir ir a donde el quería, a África. Chegou a África, quedouse nun país que se chamaba Kenia. Entonces, Jane, cando chegou a Kenia, dixo que quería ser cuidadora de chimpancés. Jane pasou 40 anos estudando sobre os chimpancés. En vez de poñerlles número, poñeulles nombre. Aquí vemos a Jane vendo os chimpancés como usan as herramientas. Descubriu que tamén utilizaban ferramentas para conseguir a súa comida. Uns son agresivos e outros son simpáticos. Outros son moi amables. Escribiu moitos libros e deronlle moitísimos premios. Fixéronlle moitas películas. Os monos son todos diferentes. Jane estudiou os chimpancés. Diana estudiou os gorilas. Birute estudiou os orangutanes. Este é Barba Gris, o seu chimpancé favorito. Se saber máis, buscade estes libros e revistas na biblioteca.